Ola, son Juan Gefael e defendín a miña tese doutoral o pasado 22 de novembro. Camiñando polas praias no verán, quizás tes reparado na enorme diversidade de cor de cuncha que presentan moitos caracois mariños. Dita diversidade constitúe un tema clásico de estudo na ecoloxía evolutiva, xa que a cor pode cumplir distintas funcións adaptativas nestes organismos. Na miña tese centreime no estudo dunha especie en concreto, Littorina saxatilis, que é especialmente coñecida por unha gran diversidade de cores de cuncha. Mais en concreto, os estudos da miña tese centráronse en averiguar os mecanismos evolutivos responsables da variación dentro de poboacións, así como entre poboacións ao longo dun gradiente xeográfico. En canto aos resultados, a miña tese mostrou que tanto a selección sexual como a selección de tipo ecolóxico contribúen sustancialmente ao mantemento desta diversidade, o cal abre a porta a novos estudios relacionados coa xenómica e o desenvolvemento deste rasgo e outros relacionados.